É moi curioso ao final, non? O que se produce entre o libro e a peli, non? Porque un día aí atrás estaba pensando que, claro, o cine é unha arte nova, non? E como arte nova ainda non se despegou demasiado, non? Dunha forma, digamos, da poética aristotélica. Facer iso, digamos, cunha peli, non? Coller unha persoa e intentar, digamos, non convertirla nun herói clásico, non? É moi complicado, normalmente a xente non lle gusta, non entende, parece normal, non? Pero nos, digamos, que non quisemos facer iso, non? E digo que é curioso, non? Porque Iago di que tivo que un pouco apegarse máis, non? Digamos, no libro, non? A certos canos máis clásicos, entre outras cosas, porque é evidente que Seraise quería unha biografía, non? Que era difícil, digamos, sair dese camino. Isto procurou algún que outro problema, vou dicir que non, porque a película na súa curta vida, bueno, non sei se tan curta, porque realmente rematada máis ou menos estaba aí ano de algo, non? Case ano e pico, non? Xa pasamos unhas cantas veces, digamos, pero son petit comité, quero dicir, entre os amigos, vamos, nada máis, non? Nunca nunha sala como esta pasáramos trozos, non? En Coruña, en algún outro sitio, pero esta é a primeira vez que vamos pasar inteira, non? Ainda que estea sen rematar todavía. Algún día estrearemos acabada, iso será tremendo, e isto que perda, porque o son está un pouco mal e desde para algún susto, as subidas, baixadas e máis. Pero bueno, creo que se vai entender ben. Sobre todo, bueno, gustaría que quedara claro que realmente non houve un momento no que soubemos que Lois Pereiro non sei se non estaba aí, non? Outro día facía a reflexión de que, digamos, perdimos a Lois Pereiro, pero o atopamos nos seus amigos, non? Na súa xente, na súa familia. Que ao final Lois Pereiro está máis vivo nos xestos, non? Da xente que o coñeceu e que o quiso moito, porque a verdade é que foi un home moi querido por os que o quixeron, non? Moi recordado. Nós nunca quisemos tocar fibras sensibles, non? De feito, tiñamos un dos cámaras, non? Que cando un dos entrevistados choraba, facía un zoom aos ollos, non? Claro, o segundo día, mira, non volvas facer iso, por favor, porque non queremos ver lágrimas, non? Non nos aporta nada, porque se te choramos, isto non é Antena 3, ni Telecinco, ni nada parecido. De feito, cando a xente choraba, pois digamos que cortábamos, non queríamos coller xente chorando, non? De feito, coa nai foi moi complicado, ela estaba sempre a flor de pel, non? Cando se trata de Lois. E foi moi difícil, non? Porque ademais non queríamos amosar, digamos, un cuadro de sufrimento, ni nada, non era o que buscábamos para nada, non? Digamos que é un dos caminos tamén que non quisemos seguir, non?